Hola chiquitas, íbame a arreglar para hacer este vídeo, pero aquí con miña colada, a manta eléctrica que non a bebes e o arroz, pues luzco bastante a miña serie. Son Belén Pumebao, son a directora de Pringadas. A miña serie é unha serie xuvenil en galego, fala da vida de tres universitarias en Santiago de Compostela. A miña serie é un grito polas mulleres imperfectas, polas mulleres que se sinten unhas pringadas, porque temos como esta necesidade, non? De non cometer ningún erro, de que ao pouco que nos pase reprocharnos moitas cousas, e cando isto pasa, sentes unha pringada, non? Por lo tanto, escribindo a serie, cheguei á conclusión de que ser unha pringada simplemente é ser unha muller normal e corrente que vive e a que lle pasan cousas, e que ás veces as cousas pues, poden ser unha putada. Se me acaba de caer un calcetín. Bueno, simplemente espero que vos guste moito, que disfrutedes a serie, e vémonos por aí. ¡Muah!